68%. Esa é a estimación media de ocupación que prevén de Turismo Rías Baixas para este verán. Uns datos que, de cumprirse, farían que a provincia de Pontevedra continuara sendo líder deste sector en Galicia. Preferimos facer unhas previsións prudentes, á baixa, en base a esas informacións facilitadas polo sector. Pero o propio sector considera que a partir da primeira semana de xullo se moverán un 40% das reservas. Polo tanto, os resultados poderán ser un pouco inferiores, cousa que dubidamos, e seguramente superiores en bastantes puntos, non? En Pontevedra prevese un 65,8% de ocupación en xullo e case un 74% en agosto. Ademais, tanto en turismo rural como en albergues e en campings, as cifras superan o 60% nos 2 meses de verán. Esta previsión de ocupación o que nos amosa é que é moi probable que os datos do 2019 sexan mellores, que xa é complicado e difícil, que os reais que tivemos finalmente no 18. Carmela Silva aproveitou a ocasión para dar a coñecer tamén os datos de ocupación do mes de xuño. A falta duns días para que remate o mes, a ocupación media na provincia é dun 56%, a pesar das previsións de choiva. Fago un chamamento para que quienes analizan a climatoloxía teñan en conta que a provincia de Pontevedra ten un clima moi específico e moi especial, que aquí falamos de California e que moitas veces, por dar eses datos de que vai a chover ou que a climatoloxía vai a ser adversa para os intereses das e dos visitantes, pois nos restan visitantes. En canto ao perfil das persoas que visitaron as Rías Baixas, seguen destacando os turistas españois, aínda que o turismo estranxeiro segue aumentando cun 27% que chegou á provincia dende Francia, Reino Unido, Alemaña, Italia ou Argentina. O motivo principal segue sendo a cultura e o ocio, aínda que tamén destaca o camiño portugués.